Non che gustaría despedir cada día con esta luz? Dendo Monte do Facho, iluminouse a costa para as embarcacións durante xeracións. A súa situación foi estratégica para a defensa e o control marítimo. Un territorio, o oeste do oeste, que os seus poboadores necesitaron transformar para facelo habitable dende finais da Idade do Bronce. Como o fixeron? A resposta atopámola nos vestixios arqueolóxicos. Descubrimos as ofrendas dedicadas aos deuses, mostras da súa devoción e da súa relación co alén, xa que o Facho tamén foi un santuario. E, coa chegada dos romanos, este monte seguiu a ser un espazo de devoción. Atopáronse case 200 aras, pequenos altares de pedra, creados como ofrenda á súa divindade. Un lugar envolto en misticismo que ademais foi, durante séculos, o mellor miradoiro para vixiar as embarcacións que bordeaban as Illas Cíes ou o arquipélago de Ons. Achégate ao Facho e goza dun atardecer inesquecible no punto máis alto da Costa da Vela.